Benvidos a este novo vídeo, no que imos a comenzar a falar dunha nova civilización, Exipto. Exipto, terra de deuses, de faraóns, de grandes construcións e de misterios que aínda quedan sen resolver na historia. Comenzaremos estudando o marco xeográfico de Exipto. Temos que saber que Exipto se atopa no nordeste de África, situado nas ribeiras do río Nilo, entre os desertos de Libia e o de Arabia, e entre o mar Mediterráneo e o mar Vermello. A pesar de que o territorio de Exipto é moi extenso, a súa poboación concéntrase nunha pequena zona a das beiras do río Nilo, unha zona que é extremadamente fértil en comparación co extenso deserto que a rodea. A esta franxa chámaselle as Terras Negras, debido á cor dunha fértil lama escura que o Nilo deixaba cando, despois de inundar estas terras debido á súa crecida, volvía ao seu cauce. Os exipcios eran uns auténticos mestres en estudar e controlar as crecidas do Nilo, porque era algo capital para a súa supervivencia. Por qué? Por que era vital para a súa supervivencia? Pois porque, debido a que se atopaban realmente nunha zona desértica, o Nilo era a única oportunidade que tiñan para alimentarse. Por iso non tardaron en darse conta de que o Nilo cumpría con gran exactitude un mesmo ciclo de enchentes ao longo do ano. Entre os meses de xuño e setembro, o río desbordábase e inundaba as súas ribeiras. Logo, cando a partir do mes de outubro o Nilo volve ao seu leito natural, esas terras quedan cubertas dun limo negro que fertilizaba as terras. Daquela, os campesiños sementaban nos terreos que ocupara a enchente do río. Antes do mes de xuño, no que se volvía a producir a seguinte enchente, tiñen que recoller os alimentos cultivados, trigo, cebada ou liño, entre outros. Entre xuño e setembro, no que as terras quedaban inundadas, os campesiños exipcios tiñen que traballar nas obras arquitectónicas do faraón. Os exipcios desenvolveron multitude de inventos, como o nilómetro, para estudiar as crecidas do Nilo. O nilómetro era unha estrutura parecida ao que hoxe pode ser unha torre de chanzos de distintos niveis, a través do cal podían coñecer con exactitude as crecidas do Nilo, e prever a cantidade de terras de cultivo que habería nese ano. Canto máis crecía o Nilo, maiores eran as terras fértiles que podían cultivar. Para aproveitar as augas do Nilo, os exipcios tamén construíron diques e canles co obxectivo de poder aumentar as terras de cultivo, levando auga a esas terras. Mais aló das terras negras, atopámonos co que os exipcios chamaban as terras vermellas, é dicir, aquelas terras desérticas e infértiles, pero que servían de protección a ataques de outras civilizacións e protexían así a civilización exipcia. O Nilo permitiu o exercicio dunha agricultura especialmente rica, pero tamén a navegación por todo o seu leito, o que facilitou o comercio e a unificación de todo o seu territorio. Antes de continuar estudando como se organizaba a sociedade exipcia, imos ver cales son as etapas da historia de Exipto. Como podemos ver na imaxe, na historia de Exipto distínguense tres etapas: o Imperio Antigo, o Imperio Medio e o Imperio Novo. A historia de Exipto comeza cando, ao redor do 3100 a.C., o rei Menes ou Narmer unificou todos os territorios en torno ao Nilo. Iníciase así o Imperio Antigo, que vai desde o ano 3100 a.C. ata o 2050 a.C. A capital de Exipto sitúase en Menfis, na zona de Baixo Exipto, é dicir, preto da desembocadura. Os principais faraóns desta etapa son os que edificaron as pirámides de Giza, Queos, Kefren e Miquerinos. Entre o ano 2050 a.C. e o 1580 a.C. desenvolve o Imperio Medio. Neste período a capital trasládase a Tebas, na zona do Alto Exipto, e esta é unha época na que se crearon moitas obras públicas e se ampliaron as terras cultivables. O Imperio Novo desenvolvese entre o ano 1580 a.C. e o 31 a.C., no que a capital volve a Menfis. Esta é unha época de esplendor na que destacan faraóns como Amenofis III, Tutankamón, Ramsés II. Esta é unha época tamén no que outros povos invaden Exipto, como poden ser os gregos, os persas, incluso os romanos. O último faraón de Exipto será Cleopatra, que fixo todo o posible por resistirse á dominación de Roma. Cleopatra protagonizou un triángulo amoroso entre dous grandes persoaxes de Roma dese momento:
Julio César e Marco Antonio. Tras a morte de Julio César, Cleopatra vaise resistir ao dominio que quererá facer sobre Exipto o emperador Octavio Augusto, que foi o sucesor de Julio César. O amor de Marco Antonio por Cleopatra vai no levar a traicionar a Octavio. O enfrontamento entre a flota de Octavio Augusto, por un lado, e a de Marco Antonio e Cleopatra producirase na batalla naval de Accio, que se saldará coa derrota exipcia no ano 31 a.C. Tras a batalla, Marco Antonio foi levado a Roma, onde lle fixeron creer que Cleopatra morrera, polo que decidiu acabar coa súa vida. E Cleopatra, tras a morte de Marco Antonio, temendo converterse en unha esclava de Roma, decidiu tamén seguir os pasos do seu amado e para eso utilizou o veleno dunha serpe para acabar ca súa vida. Entón, o Imperio Romano terminou conquistando definitivamente Exipto no ano 30 a.C. e converteuno nunha provincia máis do seu imperio, poñendo fin a unha historia exipcia que duraría máis de 3000 anos no tempo. E coa historia de Cleopatra damos por concluída a historia de Exipto. Chegamos así ao final deste vídeo no que fixemos un percorrido polo antigo Exipto, a súa localización, a importancia do Nilo para esta civilización e as etapas da súa historia. Nun segundo vídeo estudiaremos o poder do faraón, a sociedade e a economía de Exipto. Vémonos no seguinte vídeo.